Concello e patronal de Ribeira comparten unha preocupación de cara á reapertura da hostalería que podería comezar gradualmente a partir da próxima semana. Non é outra que velar polo cumprimento das normas para que os hostaleiros poidan traballar con normalidade. Por esta razón, o Concello destinará unha patrulla especial a controlar que tanto clientes como responsables dos establecementos cumpran con todas as medidas de precaución. Para a hostelería é moi difícil que unha persona que este traballando este directamente pois encima dos seus clientes e ademais moitas veces seguramente non é agradable e leva a ter problemas con esos mesmos clientes, co cual ao final se hai alguén que non cumpla ou que relaje ese tipo de medidas, pois está perjudicando aos compañeiros cando, digamos, en este caso o que se pretende é que o cumplimento sea por igual entre todos. Por iso chegamos a ver esa necesidade e que dentro das patrullas que o Concello ten, cando menos se dediquen 2 policías a eso, policía de proximidade. Antes tiñan outra acometido, pois agora é simplemente pasear polas calles, polo entorno das terrazas, para que a xente cumpla con esa medida. Non é esta a única medida que propoñen os empresarios para minimizar os contaxios e afianzar a tendencia descendente na comarca. Xa lle trasladaron ao Concello, que a súa vez puxo en coñecemento das autoridades sanitarias, a posibilidade de establecer peches por concellos ou mesmo comarcais de cara á Semana Santa ou outras pontes festivas, para evitar así novas restriccións que afecten a hostalería e comercio. Si se pode manter os cierres perimetrales ou comarcales, pois ao final, pois digamos que o beneficio íbano a levar tanto os sectores de comercio como a hostelería, porque tamén sabemos que se veñen de fora e nos traen, digamos, ou nos contagian por poder abrir e querer ter máis demanda de turistas, pois ao fin e ao cabo que salimos perjudicados somos nós, e o que queremos é intentar que, digamos, que dentro da cidade, neste caso, con 28.000 habitantes, hai bastante potencial para que tanto a hostelería e o sector comercial podan estar tirando para adiante.